Teño frío. Ou na miña cama. Estás moi graciosa. Ai, se me desen os pés bailaría. Polo menos ti és feliz. Moito. E alta, e delgada, e teño toda a vida por diante. Se volvese do outro mundo, esta engurra sería lisiña como a túa calva. Pero terei que ir vendo como se volve a engurrar. As cousas boas tamén contan. Eu só podo contar as cousas que non vivín, os sitios que non vin, a xente que non coñecín. Coñecícheme a min? Se volvo quero outra vida. Esta xa a coñezo. E a ti tamén. O home vello cala. A muller vella pousa a man na cabeza do home vello. El mira. Ela pon o pé no xeonllo del. O home comeza a cortarlle as unllas. A muller retira o pé. Máncote. Non. El sopra na deda mancada. A muller vella dorme no xardín. O home vello tamén dorme. Sona a canción More Than This de Roxy Music. A muller vella esperta, escoita atenta, érguese, mira buscando por todos lados. O home vello esperta e o son vaise atenuando. Esa canción? Que canción? Estás xordo. Un pouco sí. A muller vella vai cara á porta. É aquela. E de onde virá? Onde vas? Non se pode saír. Olla. Non. É aquela. Aquela que el escoitaba de seguido cando... Lembras? Non lembro o que comín hoxe. As pastillas. Cantas son hoxe? 4, 5, 6. Van servir a cea. 1, 2, 3. Eu teño 7. A muller vella colle as súas pastillas máis as del e empeza a poñelas en ringleira, unha detrás da outra no banco. Se colocásemos todas as que levas tomadas na túa vida, seguidiñas, unha detrás da outra, dámoslle varias voltas ao xardín. Teño os cordóns desatados. E se colocásemos todos os cordóns que che levo atados, seguidiños, un detrás E do se colocásemos todas as uñas que che levo cortado... A muller vella deixa de colocar as pastillas e queda mirando a ningures, ou para dentro de sí. Esa canción era aquela. Valas estragar. A ti gústache estar enfermo, va que sí? Antes, moitas veces, pensaba que unha enfermidade o amañaría todo. Podería quedar parado durante moito tempo, podería quedarme sen forzas. Eu afundindo e ti falando e dando voltas ao meu redor. Aquí podo estar quedo todo o día. Como estou enfermo e vello, podo pasar todo o día dende a mañá ata a noite, sen moverme. E se quero, sen falar. Soa, outra vez, a canción More Than This de Roxy Music. A muller está sentada no banco, queda e absorta. De vez en cando sacode a cabeza tentando sacar algo dela. Aparece o home novo. Será mellor que entres. Aínda non. Que agardas? A folla. Que folla? Esa de aí. Cal? Esa. Sí. Que? Cando caea marcho. Iso pode ser mañá. Ou dentro dunha hora. O outono éche así. É primavera. Hoxe é outono. Antes foi inverno e agora primavera. Despois será verán e máis tarde outono. Daquela, si queres, vimos ver como caen as follas. Pero agora será mellor que entres. Cando cae a folla esa. Que fas? Toma, que che aproveite. Arrincáchela. Non a querías. Non a quería, non. Era o meu tempo de hoxe. E ti quitáchesmo. Antes ía ao mercado pola mañá, ao café pola tarde. Agora só sei a hora que é polas pastillas que tomo. Se son 7, é pola mañá. Se son 4, é pola tarde. Así que mide o tempo como me peta. O que tarda unha folla en caer, ou unha gota en baixar por unha botella, ou o que dura unha canción. Voume. Dáme igual. Hoxe non penso volver. Nin mañá, se queres. Pois moi ben. Adeus. Podo darche un bico. Da. Non. Que? Ai. A muller vella, sentada nun banco, escoita More Than This de Roxy Music. Entra o home novo. A muller ponse a bailar ao son da música. Que fas? Bailo. Se a ti non che fai dano oilo, vaime facer a min. Mentres a muller vella baila, o home novo vaise e entra o home vello. Estás contenta? Non. Bailas? Hai música. Bailas comigo? Será solto que agarrado. Sube á moto. Ela sube. Eles bailan coa moto. A canción é máis rápida. Non a escoito. Estás xordo. Eh? Nada, igual. Dan voltas coa moto cada vez máis rápido. El agarra con forza pola cintura. A muller vella afasta o home vello do seu corpo. O home vello detense. Manqueite. Non. A muller vella baixa da moto. Onde foi? Quen? Apareceu de súpeto. Quen? Estaba aquí. Quen? O noso Ti soin! A muller vella tece con cordas noutro lugar do xardín. Algunhas están esparexidas polo chan. Sona Playera de Enrique Granados. A muller vella detense e escoita. Ponse a bailar coas cordas. Entra o home vello. Sempre che gustou. Ah, escóitala. Puxena eu. A muller vella deixa de bailar e volve a tecer. Igual cando morra dáche por oíla. Nin de morto serías capaz de pensar se queremos o mesmo. A música cesa. O home vello queda en silencio. A muller vella tece. Pausa. Que fas? Un tecido de cordas. Un pouco áspero. Cando use non me vai mancar. É unha alfombra. É a miña mortalla. Eu quero que me queimen. Eu quero alimentar os bichos. Ou pensas que non teñen fame os pobres? A natureza é cruel, aínda que sexa moi bonito pasear por ela. Aquí todo parece tranquilo, pa que si? Pois hai un montón de bichos roendo na carne morta. Cando morra, quero que me coman. O que sobre de min acabará mesturado na terra. E se hai sorte, convértome en pedriña. Aí tedes as pastillas. Cando sexa pedra heime de meter nos teus zapatos. Por que sempre estamos no mesmo sitio? No xardín. No mesmo sitio do xardín. Que fixemos onte? Que fixemos onte? Si. Ba, non te entendo. Que fixemos onte? Eu penso que estivemos aquí. Por que estamos sempre no mesmo sitio? No xardín. No mesmo sitio do xardín. Home, é un pouco... Un pouco... Un pouco? Absurdo. Si, absurdo. A muller vella senta nun banco. O home vello baixa da moto con dificultade e senta ao lado da muller. Ai, este banco máis cómodo. A min paréceme igual. Está máis lonxe deles. Por que che molesta tanto a xente? Non me molesta. Entón, por que fuximos? Fuxo eu. Ti ves comigo. Por que foxes? Arrímate a min. Igual a sentes. Eu non sinto nada. Arrímate. O home novo érguese do banco, senta a carón da muller vella e arrímase a ela. Non sinto nada. Daquela, escoitábala unha e outra vez, igual que eu agora. Estabas plantado aí, como se algo dende fóra te empuxase. Eras como un vexetal. Un día convertécheste nunha planta. O home novo vai quedando sumido no asento, como un vexetal. O home vello, do outro lado, fai o mesmo que o home novo. Sona a canción de More Than This de Roxy Music. Noto como vas caendo, murchando como unha flor negra. E eu non deixo de pensar. Por que florece hoxe a oscuridade e non outro día? Eu só quero animarte, pero ti es débil para loitar. Imaxíname abrindo a porta do balcón. Empolicándome nos ferros. Se só che quedasen forzas E tirándome pro baleiro. Pero non pasou. Por que volviches aquilo? Non volvín. Vivo alí. As pastillas. Avíate, hai que volver. Lévasme na túa moto. Hoxe non. A muller vella arrebola cara ao fondo o vaso coas pastillas. O home vello arrastra as cordas cara ao interior. A muller vella mira envite ao lugar onde caeron as pastillas. No lugar ao que arrebolou os vasos no solpor anterior, a muller vella fai ringleiras con pastillas que saca dos petos. O home vello está sentado no banco do primeiro solpor, cun álbum de fotos na man. A moto está ao seu lado. O home novo está sentado nun banco un pouco afastado. A muller vella diríxese a el. Quietiño aí, eh? Non sei se entrastes pola porta ou pola memoria. E non sei se el non te ve ou non te quere ver. Así que queda aí e non digas nin un chío. O home novo crava a ollada no chan. A muller vella vai cara á porta. O home vello mira cara adiante. No bambán hai un neno rolándose a si mesmo. Hola! Hola! Non me ve. Como ruxen as cordas ao moverse. Escoitas? Non, que vas a escoitar? Antes, cando aínda era novo demais, pensaba que algún día faría algo polo que todo o mundo me recordase. Como se di? Como se chaman as marcas dos zapatos no chan? Gustábache andar na terra. Sempre volvías sucio e con pedras nos zapatos. Dicías que a roupa estaba chea de... Pegadas. Pegadas, sí. Agora de vello, o único que quero é saber que nunca fixen o ridículo. A muller vella senta a carón do home vello. Este é tan bonito como o do outro día. Hai unha luz distinta. No xardín ou no día? A de mañá será rosa, non? Vermella. E hoxe de que cor é? Verde. Verde está ben. Escolliches a folla de hoxe? Escollí a ti. Que manía de gardar as esquelas nos álbums de fotos. Son lembranzas tamén, non? Isto non mo lembro. Prudencio López Fernández. Viúvo de ta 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 ta, fillos ta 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 ta, ausente. Aquí outro ausente. Un, dous, tres, catro, cinco... Cinco ausentes da súa vida. E de que lle serviu a este o nome? Que nome? Prudencio. Entendes? Chamarase Prudencio, pero non escapou. Escolle outra. Onde estábamos? No baile. Ti agarrábasme como se quixese fuxir. <laughs> Sempre parecías estar a piques de levarte como un globo. Apertábasme. Agachabas a ollada para que non te vise, pero algunha bágoa túa caeume na man. A muller vella sube ao banco con dificultade e ponse a bailar. Que escoitas? Non penso dicircho, é miña. El sube ao banco con máis dificultade. O home vello agarra á muller vella pola cintura con moita forza. A muller vella agacha a cara mentres bailan suavemente. Sona Playera de Enrique Granados. A muller vella detense de súpeto e afástase do home vello. Máncote. Non. Pero isto, para matarse! Mandáchenos lembrar. Mellor as fotos, sí? Todos están mortos. É hora de entrar. Teñen as caras conxeladas. Estatuas mirando a ningures a piques de caer. Algún día só viviremos nos álbums de xente que non lembrará quen somos. A muller vella colle unha folla do álbum e sácalle o plástico. As fotos quedan pegadas, de modo que dá unha sacudida para que caian, pero non caen. O home vello colle a folla do álbum e despega as fotos coas uñas, a modiño. Lanza unha por unha ao aire e mira como caen. Pedriñas para os zapatos. Vámonos para casa, pajarito, que face frío. Ai, canta. Cantábache iso. Vámonos pa la casa, pajarito, que face frío. De súpeto volveu, como o cheiro dunha comida que se canta. Mañá seguirei a viaxe. Lévame contigo. Subiremos á moto e poremos cara de velocidade. Así, así, arregañando os dentes. Onde imos? A muller vella arrebola as pastillas ao ar e caen ao eito. A muller vella sobe soa á moto. O home queda teso no banco mentres a muller dá voltas na moto. A muller detense ao chegar á porta. Volve dar voltas coa moto polo xardín mentres o home vello e o home novo miran quedos a cadanseu lado. Imos dentro, está por so sol. Xa se puxo? Non. Entón, agardamos un pouco máis. A muller vella segue dando voltas en espiral arredor do home vello, ata que son engulidos pola escuridade.